Pois moi boa tarde, moitísimas grazas ás organizadoras, a Ana Romaní e a Margarita Ledo por convidarme a participar nesta mesa redonda. Tamén moitas grazas a ti, Mercedes, por as túas palabras tan generosas. Pois vou a comenzar. O que vou facer é ler un resumo bastante acortado da ponencia que xa entreguei a RAG. Pois eu sempre me adianto no verán deste 2024. Non leva o mesmo título que leva a ponencia que se publicará, e este resumo titúlase A determinación Villalta, métrica clásica e metáfora vanguardista. E di así: é ben sabido que o primeiro libro de Luisa Villalta o primeiro libro de Luisa Villalta é música reservada e está datada no 1991. Eu vou partir do terceiro movemento deste libro, que leva por título Grial do Sol Perdido, e partindo dai vou facer unha viaxe que, como as que fago eu, pola obra de Luisa. Este terceiro movemento do Grial do Sol Perdido é o primeiro texto, a primeira colección, a primeira sección de poemas que Luisa Villalta escribe, é dicir, non é o primeiro movemento do libro, pero sí é, por así decirlo, está datado en 1985 e é o primeiro texto que Luisa Villalta presenta ao público, é dicir, publica, non? Entón, partirei daqui, non? Partirei sobre todo deste Sol Perdido. Farei referencia a outros movementos de música reservada e tamén o terceiro sonido, que abre a sección homónima do segundo libro de Luisa Ruido. E apoiarei algunha das consideracións que vou ler nas excelentes páxinas do seu ensaio O outro lado da música, a poesía. E fareino en dous bloques. O primeiro será o poema Villalta e o segundo a lectora, o lector modelo para Luisa, non? Empezo, pois, polo poema Villalta. Ben, todas e todos sabemos que un graal pode ser unha copa que contén o sangue de un deus. Se falamos na lingua da cristiandade, referirémonos ao sangue do Mesías e ao Venres Santo, ese día no que Deus permanece no seu sepulcro e o mundo enmudece. Se falamos o idioma dos gregos, tan importante para a poeta, imos directas a un nome, Dionisio, aquel deus que, ao igual que o cantor Orfeo, foi despedazado e tamén resucitado. Dioniso, a forza da ebriedade, do exceso, das vacantes, da ebriedade, dos tirsos e da trasedia. Se falamos grego, sabemos que a cara contraria da ebriedade é a razón, o reino de Apolo. Sabemos tamén que Marsias, os ventos, combatiu a Apolo, as cordas e o canto da voz humana articulada en palabras. E sabemos tamén que Marsias, os ventos, a ebriedade, perderon frente a Apolo. Pero tal e como Luisa Villalta leu no Nacemento da Trasedia, para os gregos non existe un corte tallante entre o exceso e a razón. Lembrade que Apolo é o deus que ordena o territorio da Pitia, é dicir, o deus dunha actividade tan pouco razonable como a profecía e o coñecemento dos oráculos. Luisa Villalta é unha poeta dialéctica e sabe moi ben que o seu poema avanza mediante o coñecido xogo de tese, antítese e síntese. Se continuamos falando en grego e tamén no idioma do poema Villalta, saberemos que o que contén este graal do título non é outro que o sangue que resulta das tebras da razón e da luz da ebriedade. Se nos preguntamos agora, unha vez que xa sabemos o que leva o graal, que poderá ser ese sol perdido,
teremos a nosa disposición múltiples respostas. Non imos esgotalas todas, pero xa de inmediato podemos pensar na quinta nota da escala musical e tamén na clave de sol que orienta a quen lee un pentagrama sobre a posición das restantes notas. No ensaio antes citado, o outro lado da música, a poesía, e xa nas primeiras páxinas, a nosa autora, acudindo á Linguistique Synchronique de Martinet, abunda nas explicacións sobre a unidade originaria da música e da palabra. Aquí realizo un corte, deixo isto aquí, e abrimos Ruído, o segundo libro da poeta, e lemos a sección ou movimento titulado O terceiro sonido. Así pecha este texto que serce tamén de limiar. O terceiro sonido sobrevén nos breves pero intensos momentos de armonía. Non é real e pur existe. A pregunta que ven a continuación, e xa volvo outra vez á unidade entre a música e a palabra, a pregunta que compre agora facernos é que é a música e que é a palabra no contexto da obra poética de Luisa Villalta. A música, dentro deste contexto, é unha linguaxe non referencial, é dicir, non ten referente, de aí que sexa real, pero existe. Mentras que a palabra é referencial, sempre ten un referente, non? De aí que a palabra sea real e exista. Entón, poderíamos falar de dous tipos de voz, referíndonos á voz humana. Unha voz que compartimos co resto dos animales que canta sen palabras. O canto dun paxaro, dunha balea, do vento, dos océanos, das augas, pero tamén, e isto é o que máis me interesa, o canto humano cando canta sen palabras. Esa voz humana que non é referencial porque é música, porque canta sen palabras. Este canto, este tipo de voz, este tipo de canto non é referencial, é real, pero non existe. E unha segunda voz, a voz que pode articularse en palabras. Este canto sería real e existe. Pois ben, na orixen, ambas voces, a voz que non é referencial e a voz que, por ser feita con palabras, si é referencial, dábanse xuntas. Naturalmente, ao longo dos milenios de evolución da poesía, fai notar a ensayista, nalgúns intres esta unidade foi maior ou menor, e así ata chegar ás vanguardias do século XX. E aquí vou a realizar unha parada, non? Nestas páxinas que a nosa poeta escribe sobre a música do século XX, opón a consonancia á disonancia. Aprendemos entón que ata a chegada da escola dodecafónica, a escola vienesa e concretamente a Schönberg, estou citando continuamente a Luisa Villalta, non son opinións miñas, non o que estou dicindo. Entonces, hasta ese momento, o que manda, o que ordena a música será a consonancia, pero a partir de Schönberg e a partir da escola dodecafónica, o que resirá de alguna maneira a música será a disonancia. E de seguida, nun golpe de gracia magistral desde o meu punto de vista, Luisa Villalta vai aplicar estas ideas á poesía, e concretamente á poesía de vanguardia galega, exemplificada no caso do poeta vanguardista que, na miña consideración, é o que máis lle interesa a Luisa Villalta, aínda que fai moitas referencias a Cunqueiro, quen me parece a min que ao que se vincula a Luisa Villalta é a Manuel Antonio. Entón, fai o mismo que fixo Schönberg a música dodecafónica, ela o fai referíndose ás vanguardas galegas e concretamente vamos a ver un exemplo de Manuel Antonio. Hasta as vanguardas, ata que as vanguardas históricas estábamos referindo, evidentemente, o que acontecía era que a metáfora, sabedes que a metáfora é unha figura literaria que aproxima, de alguna maneira, dous conceptos que están completamente separados. Pois hasta ese momento o que acontecía era que era moi sinxelo, de alguna maneira, comprender eses dous términos, non? Xuntalos. Pois son metáforas, ela pon dous exemplos. Unha analóxica, a analoxía entre os cabelos da amada e o ouro, e
o típico das pérolas e os dentes da amada, non? Entonces, eso é moi comprensible porque os termos son consonantes, é dicir, digamos que están a esta distancia o un do outro, non? As cousas cambian moito cando collemos un verso de Manuel Antonio, o verso que Luisa Villalta pon como exemplo, que é a luz náufraga da madrugada. Aí temos xa a disonancia ordenando a poética de comenzos do século XX. Non é o mesmo decir os cabelos da miña amada son douradas que decir a luz náufraga da madrugada. A luz náufraga da madrugada está a esta distancia en cuanto a metáfora. Ben, entón, pois bueno, isto é o que nun golpe de gracia me parece a min, e de esforzo e de rigor, Luisa Villalta aporta, non, para comprender todo isto. Entón, unha vez que recorremos todo este camiño, quizás chegou un momento e o intre de avaliar que é o que quero decir, non? Ao final, non? Que é o que eu quero decir, non? Pois ben, o que quero decir é formular en que consiste o poema Villalta, non? Pois o poema Villalta consiste, tal e como puxen no título, na unión de métrica clásica e metáfora vanguardista, non? Luisa Villalta, o sea, o que nos podemos preguntar aquí é polo reto Villalta, que foi o que moveu a poeta, que a determinou a escribir. Aquí non estamos falando para nada de temas, nin de nada dese tipo. Estou falando da técnica de como Luisa Villalta construye o poema, non? E isto vale para música reservada e de aquí hasta o papagayo, porque vai ser todo igual. Neste sentido, non estou falando de temas, recordo, non? Entonces, en que consiste isto? Bueno, pois eu creo que como o fai en dous golpes, non? En dous pasos. O primeiro consiste en lograr escribir un soneto que, lonxe de reproducir as normas clásicas da metáfora, asume como propia unha metáfora disonante. Deste xeito une a métrica clásica cos postulados das vanguardas históricas e crea un poema posterior tanto ao clasicismo como o das vanguardas históricas. Pensade nese comenzo do soneto, pensar é escuro, e pensade que iso é unha metáfora vanguardista, porque sempre que pensamos en obter claridade, en que o pensamento é a claridade, non? Non é a ebriedade o pensamento, non é Dioniso, o pensamento é Apolo. Por eso falei antes de Apolo e Dioniso e de como para os gregos o corte nunca é tallante. Estamos? Entonces, que fai Luisa Villalta? Pois Luisa Villalta, en Pensar é Oscuro, é facer un soneto con métrica clásica absoluta, e ademais como solo ela podía medir os versos, pero estallalo desde dentro, introducindo un conxunto de metáforas que son vanguardistas. E a min paréceme algo extraordinario, realmente extraordinario. Pero non lle chegou isto, senón que, ademais, deu un paso máis, que sería o segundo paso, non? Que é para min xa o que é definitivamente o poema Villalta, non? Estoume referindo ao último movemento de música reservada, o poema cíclico para soprano e cuarteto de corda. Que fai Luis aquí? O que fai é coller a estrutura clásica dunha sinfonía musical e unila non xa as metáforas vanguardistas, sino o poema en prosa, que é un paso máis alá. E nese poema en prosa non vai ser Baudelaire, non vai ser Rimbaud, vai ser o conde por excelencia, o conde de Lautréamont, e un libro moi querido por Xoana Torres, que son os cantos de Maldoror. Eu teño para min que Xoana Torres é unha figura matricial, unha figura materna en toda a obra de Luisa Villalta. Non é fácil de ver, pero o feito de que Luisa Villalta colla os cantos de Maldoror como exemplo de poema contemporáneo que non recurra nin a Baudelaire, nin a Rimbaud, que é algo moito máis, máis coñecido, está máis coñecido, pois non. Ela colle o conde de Lautréamont e se pon aí moi seria con ese libro que é un absoluto, ou 2, ou 3, ou 500, e que xa digo, moi vinculado a Xoana Torres, que era, adoradora realmente de Isidore Ducas. Pois ben, entonces eso é un poema en prosa e a estrutura dunha sinfonía musical perfecta. A mí me parecenme dous golpes de dados, pero a unha altura
unha altura que, francamente, dificilmente a encontro na poesía contemporánea mundial. É moi forte o que fai Luisa Villalta. O resultado en adiante será a suma dos seus libros, que evidentemente son un abano de temas, pois claro, extraordinario, non? Pero a escritura dun poema que sin que sea clásico, conserve todas as posibilidades musicais da poesía anterior ás vanguardas históricas, ao mesmo tempo, ese poema non obvíe nunca a fenda que supón o antes e despois das vanguardas, é, desde o meu punto de vista, a clave do poema Villalta, non? E ao segundo bloque, que vou ler, que xa máis corto, porque seguro que xa me pasei do tempo, non sei, Mercedes, como ando, non? Vou ben. Bueno, eu corro para lograr facelo, non? Entonces, ese segundo bloque é o que titulei A lectora e o lector modelo. E aquí é onde vamos ver por que é tan importante para Luisa conservar a música no poema, non? Ben, xa desde o primeiro libro, desde esta música reservada, Luisa Villalta amosa un compromiso o que lle cae moi ben aquel proverbio de Terencio consignado na súa comedia O inimigo de si mesmo. Nada humano me é alleo. Esta maneira de vivir levouna a deseñar o lector e a lectora que deseaba para os seus libros. Luisa Villalta é unha autora que deseña que tipo de lectorado quere. Non lle vale calquera lectorado. E unha vez máis acollémonos o escrito pola poeta no ensaio ao outro lado da música poesía. Nas súas páxinas ocúpase extensamente desa lectora, bueno, ela non dice lectora a lector, dice lector porque estábamos noutra época, que quere construir, non? Os autores que lle prestan axuda no avance do seu pensamento son Umberto Eco e Hassan Kanafani. A coruñesa concibe e enmarca o seu traballo poético no que non dubidou en denominar como literatura de resistencia. E sostén que, sendo este o caso da literatura galega, a música resulta vital para a construción de lectores capaces, estou citando textualmente, de enfrontar as agresións que a cultura dominante trata de impoñerlles. E claro, non temos máis que pensar no Nabucco de Verdi, por exemplo, ou na novena de Beethoven, e non temos máis que pensar no hino galego, é poema de Pondal e música. Sabemos o que decimos cando cantamos o hino galego, uns sí, outros non, e vamos para lá, cas costas verdecentes para aquí, co arumerpado para lá, tanto ten, pero sabemos o poema, sabemos o que estamos dicindo, e todos sabemos o que é esa despertar da nazón de Breogán. De aí a importancia da música. Eso o ten moi claro Luisa Villalta, que para construir un artefacto válido para que esa lectora ou ese lector sea capaz de soportar as agresións da cultura dominante, bla, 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 a música é vital, porque a música nos fai emocionarnos, a música é aquelo que existe, pero non é referencial, nos fai emocionar e nos convirte en, bueno, pues en no que nos convirte cada vez que cantamos o himno e poñemos a máis un pouco de mínima atención en todo eso que escribiu Pondal, non? Bueno, trazaríase, pois, para Luisa Villalta, de articular un corpo letrado e materno para dar abeiro á nación. Aspira a poeta, quero dicir que isto non son palabras miñas, isto está todo recollido no libro, seguro que ti te das conta do que estou dicindo, non? Vais a ver, quero dicir que non son opinións o que estou trasladando, non? Aspira a poeta a crear unha lectora capaz de loitar por tal pobo presente ou futuro que logre o alcance a liberación da nación de Breogán. E isto xa é meu, o que vou decir a continuación. Quere decir, unha Galicia ceibe e naturalmente popular, abranguendo e incluindo tamén as camadas máis pobres e marxinais, sen dúbida as mulleres obrigadas a prostituírse no barrio do Papagallo. Resumo, dou conta do que digo e remato. Luisa Villalta, desde o seu primeiro libro ata o derradeiro, tratou de atopar un poema que recobrase a unidade perdida entre música e palabra. Foi consciente de que o sol perdido debería ser transmutado en sol sonoro, a nota sol e a clave de sol. Sol sonoro é outro poema de Luisa Villalta, non? É a transmutación do sol perdido, da unidade perdida entre a música e a palabra, transmutado nun sol sonoro. Podemos resumilo dicindo que o poema Villalta é aquel que, sen ser clásico,
conserva todas as posibilidades musicais da poesía anterior ás vanguardas históricas, ao mesmo tempo non obvia a herdanza da fenda disonante que supón a vanguarda. E escríbeo así para construir un lectorado que saiba loitar polo que lle é propio e resistir á cultura que se nos quere impor. Trátase logo dun poema contemporáneo, posterior ás vanguardas, por suposto, e que non é vanguardista, e liberador para a vida e para o pensamento. Un poema como unha banda sonora e óptica que só ela podría compoñer, un sol sonoro. Longa será a vida da súa intención e da súa obra. Escribín isto en Soutolongo, en xuño do 2024. Moitísimas grazas.